O punto número 9, proposta non ditaminada da moción do Partido Galeguista para seguimento e implantación do índice de transparencia da administración local. Votamos a incorporación no orde do día, votos a favor, queda incorporada, polo tanto, o señor Bea ten a palabra para que quede conocido. Bueno, como ven, é sabido, hai un índice de transparencia dunha asociación internacional que ten a súa representación tamén en España, donde se fai unha enquisa ou se mandan 40 indicadores de transparencia a diferentes concellos de España. Casi sempre isto acontece, por exemplo, estes últimos anos aos 110 concellos con máis habitantes de España. Nós o que buscamos é que ese índice eses indicadores de transparencia sexan vistos polos técnicos do noso concello e que todos aqueles nos que non cumprimos ou deberíamos cumprir, que fagamos todos un traballo e que sean os técnicos o que nos digan en donde non cumprimos e leválos adiante para poder ser un exemplo de transparencia, porque se en algo erramos sería de estúpidos continuar no erro. Se algúns parece ser non éramos moi transparentes, ora queremos selo. Polo tanto, tampouco reflexionar e cambiar na vida parece que non é a salida. Dicía que non había máis tonto ou non hai máis tozudo co que volve a repetir o erro constante e continuamente. Bueno, intentamos non acontecer e que non nos pase. Por lo tanto, neses 80 indicadores tamén hai indicadores que hai que responder por parte dos membros da oposición, tamén temos que poñer as nosas contas, os nosos números, o que teñamos que plasmar, por lo tanto, estamos sin ningún tipo de problemas, e tamén pedimos medidas que entendemos de transparencia, inda que volvemos a facer o mismo. Non é para nada, como ben decía o alcalde, temos que dicir, da lei non é competencia nosa, pero plasmarmos en riba da mesa ou, por exemplo, que se poda estar un membro da oposición que non ten que ser, nin queremos estar nós sin as xuntas de goberno, algo que acontece e acontece últimamente cada vez máis en diferentes concellos, como tamén a presenza da oposición, como non pode ser menos tamén nas contratacións, nas mesas de contratación, algo que acontece, por exemplo, na mesma capital desta provincia, polo que o nacionalista galego goberna Pontevedra en minoría e todos os membros da oposición están nas mesas de contratación. E tamén son varios os concellos onde tamén a propia oposición, un membro, o que dictaminen, eso sería cousa xa do propio goberno, se así o cree convinte, de como sería esa maneira de que puderas tamén estar para esa transparencia. E pouco máis, volvemos a facer hincapié que os tempos cambian, a ciudadanía pídenos xestos a todos, os que gañan e os que perden, volver a decir non, que cando ti gañabas ou cando ti gobernabas non facías, e ora que goberno eu, que o que recriminín, ora resulta que tampouco o fago, pois entón estamos iguales e non avanzamos. Por lo tanto, pensamos que son propostas que si redundan nunha maior transparencia e por eso as truxemos a este salón de pleno para que todos os membros da corporación así voten, entendendo que o punto 3 e punto 4 están sempre en mans do propio goberno e do alcalde. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Bea. Unha intervención. Señor Lameras. Bueno, o primeiro de todo é darlle a benvida ao Partido Galeguista Demócrata do Grove á transparencia. Como ben acaba de facer esta última reflexión o señor Bea, pois rectificar de sabios e bueno, damoslle a benvida a esta reflexión que fixeron ustedes no seu partido para apuntarse agora a esta transparencia que é tan necesaria para que os veciños confíen nas institucións que os gobernan, en este caso na institución municipal. Respecto da moción, xúrdennos dúbidas no punto 3, presenza da oposición nas xuntas de goberno, porque, bueno, como xa o propio nome di, é de goberno, se é de goberno, a oposición, a verdade é que non pintamos moito aí, é certo que vostede di con voz, pero sen voto, non vamos a... queremos tamén escoitar a valoración do propio goberno sobre este punto, a ver o que pensan, pero no que é a implantación dos índices de transparencia no noso concello, pois estamos totalmente de acordo. Non vamos a estar de acordo con que en abril de 2013 presentamos unha moción aprobada por esta Corporación Municipal de Transparencia de Datos no Concello do Grove, que non se cumpleu, como non podía ser de outro xeito, como a maioría de propostas de Esquerda Unida. E que, bueno, aproveitando que o goberno municipal en datas recentes
pois abreu un novo ítem no menú da páxina do Concello que se chama Portal de Transparencia, como se podía chamar Perico dos Palotes, porque non é tal cousa, pois invitalos a que nese pretendido portal de transparencia que quere poñer en marcha o Concello de Ogrove, pois se poñan en marcha as medidas que foron aprobadas por esta Corporación Municipal en abril de 2013 nunha moción presentada por Esquerda Unida. E nada máis, esperando un pouquiño a ver que comenta o Goberno respecto do punto 3, sobre todo da proposta do Partido Galeguista, pero indicar que como é tradición no noso grupo político, sempre apoiamos a transparencia como o xeito de facer as cousas na administración pública, xa que a cidadanía ten dereito a coñecer todos os asuntos que son públicos. Nada máis de momento. Moitas gracias. Moi ben. Pois falemos de transparencia ou de Perico dos Palotes. Desde o Concello de Ogrove levamos xa un mes traballando en todo o que ten que ver nos 80 puntos do índice de transparencia que se recollen nesta moción. Entre eles, creo, e se non me equivoco, que información sobre a Corporación Municipal, relacións cos ciudadanos e a sociedade, transparencia económico-financeira, transparencia nas contratacións e nos costes dos servizos e indicadores da Lei de Transparencia estamos xa traballando e desde logo moitos deles xa se poden levar adiante e xa se poden constatar. Vamos a seguir traballando, desde logo a nós sí que non nos xenera ningún tipo de problema todo isto que ten que ver coa transparencia e máis. E xa sei que a algúns non lles vai gustar, pero podemos facer gala de que somos un goberno que desde o primeiro minuto que tomamos posesión de outra cousa se nos poderá acusar, pero de ser transparentes, non. De non ser transparentes, perdón, non se nos pode acusar. Iso que a oposición non lle gusta nada e que en outros plenos xa nos dixeron eses mítines que fai Cacabelos na Casa da Cultura, bueno, pois para nós son o maior exercicio de transparencia que pode haber. A páxina web, como lles digo, levamos un mes traballando e en breve vamos a aportar toda a documentación, polo tanto, calqueira desde a páxina web vai a poder aportar e ter documentación sobre os puntos, os 80 puntos do índice de transparencia que se recolle aquí, e sobre todo, absolutamente todas as decisións que se toman en este Concello e por este Goberno. Respecto aos 4 puntos que presenta o Partido Galeguista, nos decir que se non se retira o punto número 3, vámonos a abster, se se retira o punto número 3, vamos a votar a favor. Por qué? Bueno, porque aí ven un pouco a colación o que nos acaba de explicar o señor Lamelas. As xuntas de goberno son xuntas de goberno, eu lles pediría o beneficio da duda, son xuntas órganos de decisión e de toma de decisión eminentemente técnicos, porque todas as decisións que se toman nunha xunta de goberno están avaladas por informes técnicos, de outro xeito non se poden tomar as decisións en este órgano, e todos os membros da oposición teñen cumplida información nos borradores das actas da xunta de goberno que estamos procurando que prácticamente cada semana despois de ter esa xunta estén no seu poder. Por lo tanto, creo que estamos cumplindo totalmente coa transparencia nas xuntas de goberno. E é que lle corresponde ao goberno formar parte desas xuntas e o que lle corresponde tomar decisións en esas xuntas. O punto 4 non nos xenera ningún problema e máis no noso mandato anterior xa as mesas de contratación participaron partidos da oposición e desde logo queda xa comprometido que en todas as mesas de contratación que teñan lugar no Concello de Ogrove a partir de hoxe vai estar un membro da oposición en todas elas. Non temos ningún problema. Por certo, as mesas de contratación son públicas e que xa non é a oposición. Calquer veciño pode asistir
a esas mesas de contratación, polo menos na fase de apertura de sobres. Así pois, non temos ningún problema, non temos ningún inconvinte, apoiamos totalmente a transparencia e o único que lle poñemos un pero é ese punto número 3, porque creo que excede un pouco o que poden ser esas competencias. Máxime, como insisto, teñen toda a información, teñen as actas e, polo tanto, teñen acceso a todos os acordos que se levan nas xuntas de goberno con informes de intervención, de oficina técnica e de secretaría. E reitero, nos absteremos se a moción sigue igual, votaremos a favor se se retira o punto número 3. Antes de darlle a palabra ao señor Bea, cede a palabra ao señor Outeiro, que a ten solicitado. Vale. Antes de falar da moción, quería decirle ao señor Bea que o comentario da sionitis é en sentido figurado. Eu creo que ten un médico ao lado e creo que non existe esa enfermedade. A sionitis sería a inflamación ou irritación dun sillón. E, por lo tanto, se lle molestou esa palabra, retíroa e o combinaba a que sí que vostede me diagnosticou como enfermo e quero que tamén retire esa palabra, si ten a ben. Por suposto que sí. Vale, pois... Retirarán vostede? Si eu retiro a palabra sionitis, xa o dixen, non? E o de enfermo non? A ver, se retirará sionitis, retirará o de enfermo. Sí, pero non dixe enfermo. A ver, un momento, por favor, un momento, mira, isto é un pleno, o pleno non ten problema en cederlle a palabra, pero vai por orden. E hasta agora, por favor, hasta agora quen ten a obligación de dar palabras o presidente. Non teño ningún problema en darlle todas as palabras, pero por orden. Non convirtamos isto nunha tasca, nunha barra de bar ou unha charla de vamos a cumplir a normativa. Ten a palabra o señor Outeiro, está facendo unha proposta, cederei a palabra ao señor Bea e o señor Bea trasladará o que considere oportuno. Señor Outeiro. Pois a palabra teño eu podo falar. Pero que xo será el o que non debería de tratar. Eu creo que non dixen a palabra enfermo, pero se o cheguei a dicir, que creo que non, tamén o retiro. Ben, a moción é abondar no que dixeron os grupos anteriores a min. Efectivamente, o punto 3 da presenza na Xunta de Goberno, a min chegame as actas das Xuntas de Goberno. Nesa Xunta de Goberno participan sempre mínimo 2-3 técnicos do Concello que avalan os informes e avalan as decisións que se toman aí. Son actos reglados e transparentes que se dan en todos os concellos. Non sei que faría ese membro da oposición aí nesa xunta, máis que nada saber máis rápido que os outros que é o que se aprobou e que é o que vai a constar nesa acta, que total vai a chegar dentro de uns días. E despois, nada, que efectivamente o mellor é interesante que haxa membro da oposición nas mesas de contratación. Efectivamente, citou vostede que o BNG fai eso en Pontevedra, pois claro, é que é unha forza transparente e que soe dar exemplo en moitos ámbitos cando está gobernando, e incluso, para abondar, para que vexa esa transparencia, o BNG en Pontevedra liberou concelleiros da oposición, liberounos, doulle salarios para que fixeran oposición ao propio BNG e tuveran todo o tempo do mundo para poder revisar todas as contas, revisar as facturas e ver as decisións que se toman nese concello. Entón, nada máis, decir que apoiaremos a moción, pero diríalle que reconsiderar o punto terceiro. Se non o reconsiderar, vamos a votar a favor igual. Nada máis. Moitas gracias, señor Bea. Pero como ben dixen, o número 3, o punto 3, é potestade inda que votáramos a favor, é potestade do propio Concello. Pero bueno, teño aquí, por exemplo, vou poñer un exemplo, xa que estamos falando da propia cidade da Coruña, donde el Ayuntamiento estrenará, sale na web de Galicia, el Ayuntamiento estrenará al fin su nueva organización mañana, cuando el gobierno local ha convocado las primeras juntas de gobierno y la mesa de contratación en la que estarán presentes los concejales de la oposición y en la junta de gobierno los ediles del PP, PSOE y BNG. Tendrán voz, pero no voto. Por lo tanto, señor Otero, cando di que podemos facer o do bloque, pregúntellos da Coruña, que igual lle poden indicar que o que poden facer. E si, acepto e retiro yo de enfermo. Despois tamén pasa na cidade de Toledo, por exemplo, que en Toledo goberno PP con maioría absoluta e ten o líder da oposición do Partido Socialista dentro das xuntas de goberno. Pero ainda así, sabendo que, ao fin e ao cabo, unha potestade do alcalde
e o PSOE pois, non a quere levar a cabo, por suposto que a retiramos, pero o que propuxo e propón o Partido Galeguista non é nada que non estea acontecendo. E máis, agora facendo aquí lendo un pouco o tema de Toledo, teño que dicir que en Toledo crearon 8 comisións informativas, é dicir, no Grove temos 2, que xemos formar unha terceira, e por mí a carmamos. En cidades como Toledo, tendo unha maioría absoluta, o Partido Popular teñen 8 comisións informativas. Pero bueno, si non vai a ter ben o Partido Socialista a proposta que se lle facía, se retira, non hai ningún problema de retirar o punto número 3. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Simplemente comentario ao señor Bea que o punto terceiro a distintos regulamentos e leis que regulan o funcionamento das xuntas de goberno local, é certo que din que o alcalde ten a potestade de convidar a membros da corporación que non formen parte do goberno a estar presentes nas xuntas locais de goberno. A nosas dúbidas, eso sabémoslo, temos coñecemento, gustaríanos ser invitados cando se tomasen decisións de certo calado para que polo menos escoitase a nosa voz e despois que o goberno tomase a decisión oportuna. Pero o que nos plantexa dúbidas é que no punto 3 de presenza da oposición nas xuntas de goberno con voces en voto é como estar obrigando a que sexan en todas as xuntas de goberno. As xuntas son de goberno, o alcalde, ainda que non nos guste, é o presidente da xunta de goberno e convidará baixo o seu criterio os membros da oposición que cando considere oportuno. Digo eu, se fose alcalde, pois non era simplemente ese comentario, nada, máis ese máis. É só unha aclaración, señor alcalde, só unha aclaración, que membros da Xunta de Goberno non teñen que ser só concelleiros. Hai un número de persoas que poden ser alleas á corporación membros da Xunta de Goberno. Ben, en calquer caso tomamos nota de que queda retirado ese punto número 3 da moción do Partido Galeguista. Así pois, procedemos a súa votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. E tratamos agora...